Moi boa xente, benvidos unha vez máis aquí ao Radar do Rincón de Daniel, programa 46 desta quinta tempada rematando o mes de febreiro. Mira, é curioso, estamos gravando isto un 23 de xaneiro e se publica un 23 de febreiro. Curioso, xa está, non, tampouco ten moito máis esta casualidade, pero bueno, acaba de parecer curiosa. Igual de curioso que os nosos convidados de hoxe, xente, sabedes que estamos tendo un mes de febreiro con moitos proxectos novos, con moitos proxectos que están dando os seus primeiros pasos de vida, e posiblemente os nosos convidados de hoxe son quizáis os máis noviños, entre comillas, polo menos do proxecto no que se refire en canto ao que o público coñecemos, que xa sabedes que a realidade é que se coñecen os proxectos cando están aparecendo, pero hai moito traballo detrás, veñen de moitas historias que imos a coñecer agora. Vounos a presentar xa, e agora é un momento tenso presentalos, porque o seu nome hai que dicilo ben, porque o seu nome dá lugar a que a xente o poida dicir mal, porque seguro que hai xente que di Muare, pero en realidade, se non me equivoco, son Muaré, que para algo teñen aí o til na E no seu título do seu título. Por que digo título? Si, o nome, me da igual. Xente, ídelos ver xa en pantalla, porque hoxe temos con nós a Muare. Como estamos? Moi boas. Hola, ¿qué Moi tal? boas. Hola. Bendito de Muare, verdad? Sí. Muare con tilde. Que eso seguramente sexa o que o co paso do tempo o que máis problemas vai a dar que a xente dicindo Muare, Muaré, de formas distintas, pero é Muaré. Muere. Muere seguramente tamén vai caer moitas veces. Pode Sí. ser. Pero bueno, como estades? Que tal todo? Pois ben. Moi ben, acabamos o ensaio agora e a verdade que Sí. ben, contentos. Sí, xusto acabamos agora. Tivemos aí uns problemas técnicos para conectarnos, pero aquí estamos. Mira, na conversa que vai a ser a que ven despois, no, a anterior a vosa con Ángela Pardal, con área residente en Barcelona, tamén tiven problemas técnicos durante a grabación, o sea que, de feito, vai haber un corte que a xente viu un corte moi mal editado porque non había forma de arranxarlo de outra maneira, o sea que por agora os problemas técnicos con vos foron antes de empezar, así que vamos a ver se nos respeta a tecnología neste día chuvioso e tormentoso que estamos tendo en Galicia, que tamén influi un pouco en como funciona todo. Eu dicía que sodes seguramente dos proxectos máis noviños que pasaron por aquí en canto a tempo de vida, porque o oficial, un pouco o vosso primeiro concerto, a vosa aparición, se non me equivoco, foi xuño do ano pasado, non? Foi o 21 de xuño ou algo así, o vosso primeiro concerto xa como agrupación, non? Sí, correcto, foi en xuño, tocamos na Medusa, foi a nosa primeira actuación que tuvemos, porque antes teníamos outra agrupación, pero, bueno, houve uns cambios, e como Moaré, pois ese foi o primeiro concerto, que levábamos poucos meses, como a 6 meses ou así. Sí, en xaneiro comezamos. Sí, comezamos en xaneiro. Sí. Bueno, realmente eles levan máis tempo, que comezou realmente en xaneiro fun eu. Entón, Muare surdiu dende que estou eu, basicamente. O sea que Viñamos de... Sí? No, dime. Nada, que anteriormente eles eran Quillo Carallo, entón, bueno, aí tras uns cambios, pois agora iso, bueno, como que mudou un pouco o proxecto, evolucionou, e agora, pois iso, o primeiro concerto, si, foi en xaneiro. Sí. En xaneiro non, en xuño. Perdón, en xuño, sí. O sea que agora estamos grabando isto xaneiro, rematando xaneiro, podemos dicir que está desde casi aniversario, non? Primeiro ano xa de vida oficial como Muaré. Sí, máis ou menos, sí. Así, día arriba, día abaixo, pero e como está sendo? Como estades vivindo estes primeiros meses, esta presentación? Agora falaremos das cancións que tes publicadas, dos videoclips, un pouco dos plans, pero como estades vivindo o comezo desta nova vida? Pois a verdade é que creo que con moita ilusión, porque é un proxecto que musicalmente para nós é moi divertido, creo que é moi armónico todo, e o
o que intentamos é divertirnos, pasándolo ben, que a xente o pase ben, pouco máis. Para min está sendo bastante curioso tamén polo feito de que eu nunca estivera en ningún grupo. Entón é algo bastante novedoso. Entón para mí é motivante. E bueno, dende que eu comecei aquí en xaneiro ata agora, pois tamén está sendo como un proceso de evolución, transformación un pouco do antigo ao novo. Entón, bueno, realmente iso pois está sendo un proceso así como moi novedoso para min. Vamos a facer... Claro, é que temos aí a dous que son os máis tímidos da banda. A ver... Sí, pero hai que dicir que Xavi é máis novo, Claro, máis novo que Chiara. É que a cousa... Nós tiñamos un baixista, e xusto agora, porque claro, o proceso de este que estamos tendo de Quillo a Moaré, bueno, pois tamén supuxo un cambio de baixista. Entón, pois, Javi leva realmente un mes. Sí. Un mes. E logo está Sam, que non é tímido, pero bueno. Sí, non son tímido, pero son inglés. Entón, costa falar galego un pouco. Bueno, oye, pero ni tan mal, Non, nin tan mal, a verdad. Canto tempo levas? Sí, levo anos aquí. Canto tempo levas? En Compostela, 8 anos este ano. 4 tocando con estos. Oye, pero xa o teu galego, ainda que non vai a ser perfecto, xa é mellor galego que xente que leva toda a vida aquí, o sea que... Ben. O sea que ben. A verdad que sí. Que guai, vamos a facer a pregunta que máis odio que se lle faga a un grupo. É a peor pregunta que se pode facer, pero ocasionalmente a miña mente me di fai esta pregunta. O sea, eu, cando fago a pregunta, me odio a mí mesmo. É como, hostia, Daniel, queres facer algo interesante e faz esta pregunta, pero me apetece moitas veces facela porque, que sei, a mente é así. Se tiverades, que é horrible a pregunta, pero bueno, en fin. Se tiverades que definir o que é Moaré, como faríades? A ver... Falamos moito de isto, de feito. É que sí, é que este é un gran tema, claro, porque, bueno, é difícil definirse, non? E a día de hoxe é necesario definirse como grupo e ter como unha imaxe do que sodes, non? Entón, estamos nese proceso, pero, bueno, eu penso que máis ou menos xa imos tendo claro o que é Moaré, que, bueno, a ver, aquí vou soltar unha filosofada e logo a realidade que un pouco basámonos nen que o efecto Moaré, non, o propio nome que refírese ao efecto Moaré, sería, non, pois, un movimento que é vibrante, non, que é como unha onda que se xera cando se xuntan patróns distintos, non? Entón, eu penso que somos como un pouco cada un da súa casa, o xuntarse, aparece isto que é como a música, o que vibra. Entón, eu diría que agora, cara, o proxecto cara onde quere ir, e de feito podese ver co tema de deixar de pensar, ou outro que vai salir agora, que se chama Víbora. Bueno, que son como ritmos máis iso, vibrantes, de baile, como un pouco música para pasalo ben, iso, así, bailongos, como que imos máis para iso. Entón, como que queremos crear unha atmósfera así como bailonga, distendida, e igual un pouco máis sofisticada do que era o proxecto anterior. Bueno, non, sí. Sí, pero é certo que vinimos todos de diferentes estilos. Entón, claro. A batería antes tocaba en un grupo de rock que quemaban nos platos. Eu tocaba en un grupo con acordeón de música balcánica. Claro. Este metalero. Sí. E ti jazz, non? Claro, entón, bueno, xuntar todo iso e facer algo homoxéneo está levando o seu tempo, pero, bueno, agora eu penso que estamos xa nese camiño e poderase ir vendo pouco a pouco que as cancións que se vayan xenerando novas, non? Porque agora, queras ou non, o que facemos bebe un pouco do anterior. E anteriormente, pois, diría que era algo máis... Como se definiría o anterior? Perralleiro. Perralleiro. Sí, bueno, perralleiro, pero intenso ao mesmo tempo. Porque era así como un pouco máis... Porque Conxo é máis perralleiro, así, non? Como máis punca rayada.
pero ao mesmo tempo tiñas así como esas letras así... Sí, máis poéticas, non? Sí, como unha lírica máis poética, unhas Sí. letras máis intensas. Entón, penso que agora de iso estamos indo como algo máis, a ver, simple sona feo, pero non simple, pero como máis Ben distendido. definido. Que diciches? Ben definido. Eso que sería? Igual, en plan que está definido. Ah, ben definido. Sí. Sí, Sí, como- a palabra era esa, é dicir, estamos intentando levar isto cara a algo un poquinho máis elegante. Sí, máis, como se di? Distendido, diría eu. Como música de pasalo ben, alegre... Máis Pois... un pouco de, non de festa, pero sí igual máis sí, sí. Unha festa así como... Que de bo rollito, música de bo rollito, non? Música Sí, de A eu ver, diría que sí. sí que é verdade Sí. que eu me imagino unha das problemáticas que teñen os grupos cando comezan a veces é cando hai un pouco esas influencias variadas, non? Cada un ven do seu pai, da súa nai, ou con experiencias previas, con gustos musicales moi definidos. Claro, ser capaz de mezclar todo ou de facer algo no que todos se poidan sentir contentos ou que estén cómodos co que se fai, sí que é difícil, porque ao final ti podes dicir, vale, queremos facer este estilo, pero claro, despois hai que subirse a un escenario, hai que tocar esas cancións, hai que facer esas cousas, e claro, podes dicir, vale, vamos a facer X, pero claro, hai que estar contento co que se vai facer, entón, sí que eso ten que levar tempo de ir collendo para que todos estés contentos. Sí, e eu non o vexo como un problema o de vir cada un do lado, e ademais, eu creo que enriquece bastante a mistura, e non creo que sea un problema, No, senón creo que eu digo, é algo... digo problema en no sentido de poder encontrar un pouco o adecuado. Ser eso é o máis beneficioso porque o que mola precisamente cando hai esas influencias se nota, por exemplo, faz unha canción pop, se notan unha batería un pouco máis potente, unha batería un pouco máis rockera, e como, vale, non é pop puramente, senón que ten cousas. E un pouco máis por eso, por estar todos contentos co resultado final, pero sí que é certo que se enriquece moitísimo. Sí, eu supoño que eso tamén, bueno, sí, que é un pouco pois a flexibilidade e ir vendo un pouco que funciona, porque igual tes unha idea pensada e logo realmente o que sale o que funciona é outra cousa. Entón, bueno, claro, é un proceso. A ver, ao final tamén estás, eso, primeiro ano, levades un aniño, dende que Claro. xa se empezou a definir, e é certo que tamén, oye, ahora hai que ir vendo un pouco que funciona un pouco que a xente vai querendo, que ides vendo vos, e quizáis falamos dentro dun ano, e todos ten unha reviravolta aínda máis do que estás a facer agora. Pois pode ser, nunca se sabe, porque claro, as cousas van... Sí, as cousas ao final van mudando, van cambiando, pero, bueno, creo que ahora mismo creo que temos unha fórmula que nos pode funcionar, e creo que debemos apostar por aí. por este estilo, sí. Sí, este ano penso que foi un proceso xusto tamén de encontrarnos, non? Porque tampouco é que, claro, eu nunca cantara nun grupo, nin nada así, entón tamén encontrar o que funciona, onde eu me sinto cómoda, ou... Porque, claro, tamén está o que lle gusta a cada un, e logo tamén que, bueno, eu personalmente por min podo falar de que ao final o meu instrumento son eu, entón é como máis, para min é como un pouco máis difícil de encontrar, creo que o que no que me sinto cómoda ou o que quero que me identifique. O sea, no teu caso é a primeira vez que cantas nun grupo. Sí. Sí, eu non fun a, claro, eu non fun nin a clases de canto, nin nada. Bueno, a ver, é que... No, pero o non. de clase de canto tampouco non home, pode axudar, pero tampouco é obligatorio Non xa, pero bueno. facelo, pero, o sea, pero nunca cantaras en nada, o sea, nin en solitario, No. nin nada, o sea, esta é a túa Non, primeira... eu estou neste grupo porque en fin de ano cantei nun karaoke na casa dun colega. Bueno, e o tema é que dixo que non desafina nada. Sí, foi como, non desafina, buah, tes que vir a ensayar con nós, tes que vir, e por eso estou aquí. O sea, pero... Sí, pero a verdade é que, claro, nós ao final tamén, pois cada un, pois, nós tiñamos este proxecto que levábamos 4 anos xuntos, e nós conocíamos bastante ben entre nós, como que era o que queríamos, tiñamos claro que queríamos cambiar un pouquinho a fórmula dunha voz masculina a unha voz femenina.
bueno, tuvemos varias probas de xente, e cando veu Kiara, vimoslle moitísimo potencial, a verdad. Entonces, pois, decidimos, pois nada, traballar con ela e a verdad que moi ben, saliunos bastante guai a aposta. É que non é E fácil aquí estamos. non é fácil meter a alguén novo nun grupo, máis alá de que haxa un cambio de nome ou máis alá de que haxa un cambio de identidade ou tal, pero claro, levar a xente moitos anos tocando xuntos e meter un integrante novo, bueno, neste caso temos dos catro temos dous novos agora mesmo, non? Pero Sí, é difícil porque claro, non é só simplemente que igual cante moi ben ou toque o baixo moi ben ou sexa o mellor músico que poda haber, senón que haxa un feeling personal de imos a ter que compartir moitas horas máis alá da propiamente musical. e nós neso pois encaixonos moi ben porque, bueno, a parte das aptitudes que tiña, pois vimos que podía encaixar moi ben con nós, ca nosa forma de ser, e a verdad que quedamos moi ledos de tela ela con nós. Eu teño que dicir que para bueno, que eu sentirme moi cómoda sempre. E a verdade é que para ser un grupo no que todos son homes, eu en ningún momento sentirme mal neste grupo. Quero dicir, pois, que é fácil, non? Aparte eu son bastante rayada con esas cousas, en plan, miro o milímetro, pois é algo que non me gusta. La verdad que sempre me sentí moi cómoda, integráronme moi ben, ademais que foi un proceso lento tamén para eles, porque, bueno, pois iso, non ter nin idea, eu. No, e aparte nun instrumento como a voz, que é unha cousa moi personal, ao final nós somos músicos, a un baixista, a un guitarrista, a un teclista, pois darlle unha partitura e, pois, bueno, pois en pouco tempo, pois témola. Pero un instrumento como a voz é complicado traballar con ela, máis cando estás conocendo o teu instrumento, que era o caso dela. Pero bueno, que genial. Así foi. Bueno, pero pa ser ese, bueno, non coñecerse, ser un karaoke o que propicia que isto pase, 6 meses, xuño, primeiro concerto, sen medo a nada, porque outra xente igual tardaría un pouco máis ou daría máis voltas e vos xa 6 meses e veña, nos presentamos en sociedade. Xa. A ver, foi guai, porque o poñer unha data tamén implicou, pois, decir, veña, pois, temos unha deadline, hai que chegar aí e ter as cousas feitas. Entón, pois, iso tamén fixo apurar un pouco a máquina. Sí, a nos beneficianos bastante traballar baixo presión, a verdad. Marcarnos datas, pois para meternos en estudio, Mira, pois Javi. Temos Acaba de chegar e pa, Claro, concerto, sí. o 31 de xaneiro. temos un concerto nunhos días xa, e claro, ao final a presión creo que nos fai ben para seguir traballando e marcarse objetivos ao final, pois creo que é prioritario. Senón, pois como que sería, bueno, pois vamos ir vendo, tal, pero tendo datas, tendo obxectivos, a cousa vai bastante ben. Si, axuda un pouco máis, sobre todo ao comezar ou ir probando, claro, non é o mismo de, bueno, tenemos tempo, total, xa sacaremos algo, xa publicaremos algo, xa veremos, pero si xa é como, vale, hai un concerto, hai que apurarse, hai que preparar algo porque temos xa esta data e hai que cumplir, non vale calquera cousa tampouco, claro. Xa. Como? Sí, para min creo que o que máis reto foi tamén adaptarme ao anterior e facer as cancións que xa había levadas un pouco ao meu terreo, porque claro, antes era un home tamén. Entón, bueno, pois... O novo xa está como feito para min, pero o anterior era distinto, entón, bueno. Como lembrades ese primeiro concerto? Como foi? O proceso, pero que o Como primeiro lembras? concerto, pois para mí foi, a verdad que foi moi guai. Porque eu pensei que me iba a dar moitísima vergoña e que iba a ser, bueno, que iba a estar nerviosísima e que iba a ser terrible, pero eu penso que no tempo anterior estaba tan nerviosa que ensayamos tanto que iba segura. Ainda así, estaba aí un pouco insegura, tiña as letras por si acaso, porque me poñía tan insegura que se me iban as letras. Pero foi comezar e unha vez comezamos
A ver, fago teatro tamén, entón, bueno, pois eso dábame máis igual, pero isto é como, non sei, foi motivante, para min foi guai, foi romper o xeo, agora o vexo e digo, igual non sei se foi tan bo, pero Bueno, Eu creo que pa nós foi como un reencontro, porque levábamos un ano sin dar un bolo en directo, e era unha cousa que tiñamos moitas ganas, para nós foi moi divertido, pasámoslo moi ben, foi como reencontrarse outra vez, e estar aquí e decir, temos que traballar a tope e seguir para poder seguir facendo isto, seguir mellorando, seguir facendo temas novos, e bueno, que a xente que se divirta, que ao final é o principal, que nós queremos que a xente o pase ben, e que nós tamén. nós tamén, obviamente, nós pasamos. que se xoga a diversión. Mira, quero comentar unha cousa, porque se pasou así por riba, pero que o de levar as letras escritas para ese día, que o dixeches con vergoña, e non o digas con vergoña, porque eu non sei se vos o sabedes, pero artistas xa de nivel mainstream, de encher grandes recintos, de levar anos tocando, anos cantando a súa música, levan teleprompters en riba do escenario para ler as letras. O sea, que é algo moi habitual, e ti era a primeira vez cantando, co cal, se xente que leva anos cantando e pon as súas letras para non olvidarse das letras, e o fan, ti, con máis razón, e non pasa nada por dicilo, ao contrario, oye. Bueno, é que nunca ven a ninguén, entón, pois, No, Escape. escape, sí. Escape, sí. E que ara ten moita moitísimo mérito, porque a verdad aprendeuse as cousas moi ben, un proceso de tempo moi curto, levou nas ao seu terreo, e a verdad que non lle facían falta nin as letras porque as sabía, pero bueno, era un motivo de seguridade, como que, bueno, teño Estar aí. aí. Sí. Me agachaba a beber agua e mirabas. É que é certo que o escenario, subirse, estar diante da xente para cantar, para tocar, está guai, ten a súa motivación, pero ao mesmo tempo ten esa cousa de nervios, esa cousa de oye, querer facelo ben, e sempre hai esa dúbida, non? De subir ao escenario, ai, a ver se sale todo ben, a ver se está guai, sobre todo o que dicíades, non? A que disfrute o público e disfrutar vos, porque se vos non disfrutades, o público non o vai a pasar ben, nin de coña. Sí, bueno, nós ao final nós temos moita confianza uns en outros, e como levamos pois, bastante tempo xuntos, a mí non me xeran dudas. Sempre pode haber erros, obviamente, que todos somos humanos e hai erros, pero salimos deles con moita gracia, non hai problema. Sí, eu diría que eso, claro, eso para min é moi importante, que eles para min fante sentir tan cómoda que pois non é como se estás con alguén que ai, vaste confundir en isto, non, vas cómoda porque como que todo o tempo o reforzo é moi positivo, a verdad. Despois desa data ainda houve algunha máis, non? O sea, levades a algún bolo máis ou... Sí, no, tuvemos O sea, foi ese e outro, non? O de Laín. Tuvemos en Lalín o no Festival de Algarabía, tamén. Penso que xa. E o día, bueno, temos unha adiante tamén. Sí, no, agora O que tedes agora en xaneiro. Sí. En febreiro tamén, se isto sai o 23, temos concerto 28. O 28 na Sala Fantástica, aquí en Compostela. O sea, ahora xa empezáis a rodar, xa ahora empeza xa o... E agora vamos a empezar con isto, a rodar xa, que xa temos varios temas grabados, e vamos ir publicando, estamos con videoclips tamén, pasiño a pasiño, nada, que a xente nos vai conocendo, que vai sabendo quen somos, Eu quero preguntarlle, porque claro, isto cando salga xa o bolo xa pasou, entón, claro, a experiencia súa igual cambia, non? Pero eu quero preguntarlle ao último xa en entrar, como está ante o seu debut en riba do escenario? E como está sendo, bueno, este primeiro mes aí, esta chegada ao proxecto, como está vivindo? Que claro, igual despois cambia a súa opinión cando haxe ese concerto, pero... No, guai, igual que di Kiara, fixéronme sentir moi ben dende o primeiro momento, e tamén por eso quixen meterme a aportar no proxecto, porque, bueno, son xente que me cae ben, e a música que fan gústame, e tamén creo que comparto,
bueno, o gusto musical a hora de tocar o baixo neste tipo de música, o sea, disfruto moito. Non sei cal era a outra pregunta. Sí, como te vías para subirte ao escenario, para xa... Ben, agora mesmo eu creo que sonamos ben. Este ensaio que tivemos agora, eu creo que guai. Estamos sonando todos como un grupo e mola. Canto ensaiades? Pois, canto ensaiamos? Normalmente intentamos ensaiar un par de veces por semana. A realidade é que últimamente estamos ensaiando un día por semana, un par de horas, porque, bueno, entre que houve as vacacións, unha cousa e outra, pero, bueno, o objetivo é, o que queremos é un par de días pola semana, pois dedicarlle un par de horiñas cada día. Non está mal, A parte de que cada un na nosa casa, pois eso, seguimos traballando un poquinho. Non está nada mal un par de días a semana, ou aínda que sexa un día 2 horas, non está nada mal. Non, está ben, pero bueno, se as cousas queremos que funcionen sonar moi ben, pois obviamente hai que traballar para que o produto sea bo. Sí. E máis a idea agora é seguir, como se di, compoñendo cancións novas, máis na liña nova. Entón, bueno, iso require de estar aquí. Sí, non... A cousa... a música ten unha cousa, xa vos o sabedes por experiencia previa e tal, non? Nadie regala nada, non é fácil conseguir as cousas, e influen moitos factores máis alá do talento, máis alá do que se faga, pero hai unha cousa innegable que se non practicas, se non ensayas, se non lle dedicas tempo, ou tes moitos cartos e che levan a festivales e a lugares porque pagas cartos para aparecer aí, ou senón é moi complicado, se xa é complicado chegar a algún sitio, se non practicas xa non vas a chegar casi seguro. De outra maneira, pode ser que non chegues tampouco, pero hai que practicar e hai que dedicarlle moitas horas. Sí, obviamente que hai que dedicarlle tempo. Sobre todo, moitas veces, cando estás en procesos como é a composición, que son moi divertidos, pero son moi tediosos ás veces, porque non todos os días che salen ben as cousas, e claro, pois ao final é un traballo, un proceso longo o de compoñer. Pero bueno, é dicir, nós creo que en pouco tempo temos bastante produto xa tamén moi interesante e seguimos traballando. Eu creo que tamén onde máis se disfruta é cando realmente levas tempo tocando os mesmos temas e tal, porque empezan a sonar ben de verdade. É o que eu, bueno, na miña opinión é o que máis disfruto, ver, o sea, escoitar como todo sona como un cañón. Como en pasta, non? Sí. Sí, porque ao final, isto tamén é outra cousa innegable. A subirse a un escenario moitas veces, poder tocar moitas veces as cancións, e canto máis o fagas, é a forma de poder melloralo. O sea, pode ser moi bo e tal, pero canto máis o faz, pois máis podes ir pulindo, seguramente cantos máis concertos fagades, pois igual ata ides dando unha voltiña igual no sonido, no que queredes, porque ides vendo como funciona a cousa, e é onde está a clave, tocar, dedicar horas e ala. Sí, obviamente, San concorda seguro que ao final nos levamos bastante tempo xuntos tocando e non fai falta moitas veces xa solo con unha mirada xa sabes un pouquiño como vai reaccionar o teu compañeiro e a verdade é que iso está moi ben, é moi guai. Nos, ao final, xa te digo, empastamos moi ben porque levamos moito tempo xuntos e claro, ao principio tamén foi un proceso que, oye, hai que adaptarse, hai que tal, pero agora sabemos a liña que temos e como seguila. Deixar de pensar, Conxo, esas aparicións, esas cartas un poquinho de ir, non, ensinándolle ao público, como vivides o recibimento? Como foi, bueno, que xente que non vos coñecía empeza a chegar a vos, que empeza a ver un pouco, bueno, que a xente vaya sabendo de vos. Como vivides eso? Non sei. Pois Conxo ha sido bastante ben recibido, a miña opinión, de xente de playlist, por internet, como sorprendeume o ben, en plan, saímos publicacións de outros países,
que non, igual non entenden a letra, pero entenden o que é boa música, ao final, que é importante. Sam encargouse de traducila a inglés e poñerlle subtítulos en YouTube por se acaso, Tamén, sí. para que a súa familia Sí, para compartirlo con meus amigos, sí. A ver, a música, isto é unha cousa que cada vez teño máis claro e é innegable. As letras se poden entender máis, se poden entender menos, eso é así, pero a música, os instrumentos falan moito. E aínda que a xente igual non entende exactamente a historia ou o que se quere contar, se a música, como dicía el, é boa, a xente vai escoitalo. O sea, todos escoitamos cancións, eu escoito cancións en outros idiomas e moitas veces non teño nin puñetera idea do que están a dicir, pero a música me transmite cousas e con eso para min é suficiente. O sea, eu escoito música en euskera que en catalán, por exemplo, entendo bastante. Teño bueno, hai moita similitude e máis ou menos pois podes sacar. O euskera non entendo unha puñetera mierda das cancións e escoito e moitas veces que a música sei o que me están a contar, porque a música xa me está transmitindo se unha canción un pouco máis alegre, un pouco máis tal, ou máis ou menos te podes facer unha idea, e con eso se pode chegar a moitos lados. Sí, a parte Conxo é un tema que, bueno, ten a súa historia, obviamente. Claro, tamén, nós que vivimos en Compostela sabemos o que é Conxo. Quen compuxo a canción, que foi o noso compañero Martín, que ahora mesmo non está aquí, pero el traballou ali, entonces pois como que foi así tamén un Traballa. bueno, Sí que Bueno, traballou. sí. traballou ali. E acompañades os temas con vídeos, o sea, para vos a parte visual é importante tamén. Esto é un cambio radical, sí. E gracias a ter alguén con experiencia en teatro, al final, porque nós non temos, falamos antes de vídeos, pero non temos nin idea como... Bueno, é que a min esa parte gústame bastante, sí. Bueno, eu estudo teatro, interpretación, entón, pois, de facer así cortos ou así, pois teño os meus contactos e por iso tamén falamos para unirnos, axudarnos mutuamente e crear os videoclips e todo isto. Entón, somos xente que está comezando, tanto que nos axuda cos vídeos como nós. Entón, pois, ao final... Pois digo vos unha cousa, estaredes que a parte vos e a parte visual estaredes comezando, pero por exemplo, o vídeo de Conxo, quer dicir, non estamos falando tampouco de vídeos gravados nunha habitación. O sea, é unha calidade moi boa para ser un comezo, Aquí, la mente pensante, no. No, sí, a ver, a execución non foi o miña, pero... Bueno, a dirección sí, pero claro, todos os que salen no vídeo son compañeiros meus de clase. Entón, bueno, aí xa a parte corporal estaba feita. E logo todo, os méritos da grabación e da montaxe, todo iso de Dani Blue, que nos grava e nos fai as montaxes, e a verdad que hai de dicir que é unha persoa moi eficiente. Sí, queremos agradecerlle moitísimo o seu traballo, porque a verdad tuvo un curro moi grande e fixo uns resultados moi bons. É moi rápido, é que é moi rápido. Bueno, agradecerlle a él, obviamente, a Bungalow Studio, que foi que nos grabou, a Audio Studio Bomb, que foi que nos fixo o máster. A verdad que temos un equipo de traballo moi bo, a verdad. Que é importante rodearse de xente que aporte, non? Porque facer música nunha habitación, no garaxe, en calquera lado, non é fácil, que dicir, aí ten a súa complicación, compoñer e darlle volta a todo, pero bueno, o faz, tocas instrumentos, escribes unha canción e aí está. Pero levala a un estudio, gravar un videoclip, facer toda esta outra parte, ostras, eso é o máis complicado por encontrar con quen e que o resultado sexa o que queredes, non? Porque tamén hai que estar contento co que se publique e co que sale. Sí, obviamente. Nós con Bungalow xa traballáramos anteriormente con Quillo Carallo. A verdad que é un estudio que estamos moi contentos con eles. A verdad fan un trato moi familiar con nós, axúdanos moitísimo en todo. Para nós é unha motivación o de ir a estudio a gravar.
Non é como velo como un traballo. A nos gustanos moito ese proceso todo que tanto desde o principio cando empezamos a compoñer como cando decimos, oye, estes temas están para gravar, ese proceso de estar no estudio, pois únete moito porque ao final faz moita piña, pasan moitas horas xuntos. E a verdade é que os resultados destes temas están sendo moi bons, moi bons. Como de Para complicado, nós. como de complicado é, que isto estou preguntando últimamente moito, decidir que a canción xa está lista para publicar. Porque é o máis difícil moitas veces, non? Gravades, se empeza a producir, se empeza a dar voltas, e moitas veces decidir que xa é como a queredes que a xente a coñeza é complicado para vos. Pois a verdade é que iso é o máis sinxelo. É dicir, para min o máis complicado é ter o tema que nos sone homoxéneo ben a todos. Que decir, ora encaixame, que a cada un de nós nos encaixe ben. Despois o resto é simplemente... Confiar no traballo Sí, da xente que o fai, non? sí, sí, claramente. E ahora viene novo tema en camino, ¿no? Decíais que ven aí xa nova publicación. Sí, a ver, ese supoño que sairá a finales de febreiro. Sí, Sí. E é un tema na liña de deixar de pensar, un tema tamén moi alegre, moi divertido, con moito ritmo. É un pouco máis chill que deixar de pensar, pero bueno, sí, nesa liña, así de... Ese, eu diría que é máis seductor. máis seductor. Máis elegante, o que falábamos antes de elegancia. Quedeme co de máis seductor. Sí, aquí para min pareceme unha canción así seductora, non? O sea, sería unha canción, se ahora alguén, por desgracia, pasou San Valentín e alguén pois non tiña con quen e agora quere igual comezar algo con algunha persona, sería un tema así para un bailecito, así para insinuarse a alguén e Non pedirlle salir ou... Non sei se me atrevo a decir tanto, pero... Deixa de pensar, xa vale a isto. Tu crees? Sí, Sí. sí, diría deixa de pensar. Sí, deixe de pensar pode valer, para aí empezar aí un tonteíto. Pode ser, Eu penso que Víbora é para cantarlle a alguén así, en plan... Ostras, A ver, igual esta é a miña percepción porque eu son que a canta. a ver, pero Entón, é é como me bonito. fai, como sinto eu. Pero é bonito que as cancións, unha cousa que a mí me parece maravillosa de cando os grupos artistas publicades temas e tedes unha historia detrás ou hai unha historia, non, de como se creou ou que queredes contar, o bonito tamén son as interpretacións propias da xente, que a xente o podamos levar a outro lado. Eso é bonito, eso é maravilloso. Que é un pouco A ver, esa... aquí as cancións... Víbora tamén a fixo Martín, non? Biografía Martín, sí. Sí, Martín é o que fai as letras normalmente, principalmente, non? Ata agora, sí. Sí, bueno, as antiguas igual non, pero as de agora está Víbora. Conxo as escribiu Martín. Entón, bueno, aí no que se basou Martín escribindo Víbora, sabe? El saberá, pero... E logo deixar de pensar foi algo, é que deixar de pensar tipo así como unha forma de facerse un pouco random, porque fíxose en moi pouco tempo, moi de unha... A ver, tiñamos unha canción, fúmola a gravar e ao final acabamos destrozando a canción e volvendo a configurala. Entón, houve que facer outra nova letra. E a letra desa fixena eu. Foi a miña primeira Bueno, letra na vida. E fixémola dun día para outro, porque realmente foi como gravamos un martes, volvíamos a gravar non? Algo así Sí, foi. o mércores. Gravamos o mércores e o sábado había que gravar a letra, entón houve que escribila. oye, pois, Nese tempo. pois para ser feito aí un pouco a prisas, un pouco aí improvisado, oye, nin tan mal, o sea, moi ben, moi ben, Ha quedado un resultado moi bo. Damos as gracias a Chuco, que de Bungaló, que a verdad fixo un traballazo. Fixo un traballo moi bo con este tema. Sí. É certo que a presión ás veces axuda a creatividade, non? Sí.
Sí. Se estás baixo presión, saen ideas. O non descartes ideas que igual con moito tempo dices, isto non, pero despois o das un tempo Xa. e a idea boa, ao final. E foi moi guai, porque para min marcou un antes e un despois, eu penso. Como que foi un... A canción inicial era, eu diría que era máis parecida a Conxo, no estilo. De feito, agora a canción de Deixar de Pensar é como máis discotequera, diría, e antes falaba dunha verbena. Entón, bueno, como que sí que foi como un despertar, eu diría. Como que nos axudou un pouco tamén a marcar o sentido de Moaré. Para onde igual tirar máis. Ten que ser moi guai todo o que estades a vivir, porque é pouco tempo, pero estades a vivir xa moitas cousas, concertos, primeiros concertos, ter que gravar esta canción un pouco máis rápido, un pouco máis en pouco tempo, e imagino que tamén ver que sodes capaces de sacar concertos adiante, de sacar esta canción rapidamente, as cousas van salindo, ten que ser moi motivante tamén para dicir, oye, pois isto que comezou así un pouco, pouquiño a pouco, tal, pois, oye, isto funciona, estamos traballando ben, a cousas están sendo cousas e ten que axudar a que isto, oye, vamos con todo, chavales, non? Pensar un pouco eso de vamos, que se poden hacer cosas. Están saindo... Que está saindo aí? Non é un Que padre. non caída... Que nos estamos quedando sen batería. Vale. Pero tes un cable de tes cable iPhone. de iPhone. Se non, Tecnoloxía e Sí. Moaré. se non facemos un peche rápido, fai pouco tivemos dúas conversas, fai pouco non, xa fai un tempo. Dúas conversas que tiveron que rematar rápidas, unha porque o fixen con peito escuro no medio da natureza, quedaba sen batería e ali non había opcións. Outra porque gravei tamén cunha rapaza, con a nena, estaba nun estudio en Santiago, tivo que a botaban do estudio porque se lle acababa o tempo que tiña alquilado ali para ensayar, e outra porque alguén tiña que ir ao baño, que era eu, tiven que ir ao baño e tamén tive que rematar, que eso está guai tamén, rematar as conversas así a veces, Cousas, sí, a presión, ao final. Unha vez máis. A ver, eu son moito de dar moitas voltas, preguntar moitas cousas, e a veces a presión obliga a acabar todo máis rápido. Xa. Sí, así foi con Deixar de Pensar. Pero... Bueno, cal era a pregunta? Para que te ibas a responder... Non sei se ibas a... Está cargando? Pois, mira, a pregunta no momento no que empezaches a dicir eso, a verdade que se me foi o que estábamos... Estábamos falando de Deixar de Pensar, de como fora un pouquiño o proceso, de que fora un Que pouco... habíamos vivido moitas cousas en pouco tempo. Sí, de moitas cousas en pouco tempo, de que axuda ao final vivir moito en pouco tempo e ver que sacades cousas para diante para ver eso bueno, que isto non é simplemente unha cousa de 2 días, senón que se pode ter un percorrido, non? Sí, totalmente. E aparte, ojalá puidéramos vivir da música, pero non é o caso, que cada un de nós temos os nosos traballos, as nosas vidas, e claro, ao final estamos dedicando bastante tempo a este proxecto porque nos ilusiona a todos, para a nosa música, pois tamén un pouco forma de vida. Entón, nós imos pa diante ahora mismo con este proxecto, estamos empuxando todo o que podemos. Sí. Queredes dicir algo vos? Nada máis. O dixo todo. Eu diría, sí, para min pareceme moi guai que como que estamos moi en serio todos. Entón, porque ao final se isto se quedara en algo... Perdón. Tomamos todo en serio. se isto se quedara en algo de hobby, de fin de semana, igual non era tan productivo como agora, que como a min dame igual se triunfar, non triunfar, que isto sexa... Non, como que... como que... Perdón. Como que para min o feito xa de estar facendo cancións, de que xa un proxecto que podamos manter, dar uns conciertos, para min xa é guai. Claro, para min o que máis me motiva, sobre todo, é que estamos facendo a nosa música, enseñar o que nós estamos creando, a min é o que máis ilusión me fai. Sí. Que é moi guai, non hai ningunha canción que sexa unha versión, é todo propio. Entón... Que tampouco é fácil empezar un proxecto todo con cousas propias, que a veces non é tan sinxelo dar esos primeiros pasos. E eu creo que está dando unha clave moi importante.
eu, como persona que non entendo de música, eu fago contido musical, non entendo de música, nin son aquí un experto en como os proxectos teñen que ir para diante, nin que cousas funcionan, nin nada, pero creo que estás dando unha clave que creo que é moi importante e que cada vez sinto que non todo o mundo está facendo, que é facer as cousas profesionales, facer as cousas con moitas horas de traballo, facer as cousas querendoas facer ben, pero coa mentalidade que estás tendo de simplemente vamos a disfrutar, vamos a facelas ben, pero vamos a disfrutar, vamos a compartir as cancións, e se triunfamos, xa virá o triunfo, pero non facelo con ese obxectivo de no, es que este grupo es para, en un año tenemos que estar enchendo a Capitol, temos que estar, no, vamos a disfrutar No, por suposto que ese non é o noso obxectivo para nada. O noso obxectivo é... Bueno, se pasa, vivides esa. A ver, Claro, claro. Se pasa, ojalá, pois vivirémolo pois igual, como No, no, estamos agora, yo- ca mesma humildade, é dicir, nós o que queremos é pasalo ben, disfrutar nós moitísimo nestes proxectos de creación, de tocar, eso, que todo o que veña, pois ben recibido será, pero tampouco non nos marcamos como un obxectivo de decir, oi, queremos, ojalá podamos vivir da música, Home. pero non é un obxectivo. O sea, Eso- o divertido de tocar música é conectar un pouco con o público tamén. Sí, correcto. Que o máis, ao final, máis pequeno o concerto, a veces máis conectas coa xente. Entón, a mí encanta os concertos con 20, 30 personas. Si pasan todos ben, o concerto perfecto. Tal cual. É que isto é unha cousa, lóxicamente, oxalá o proxecto puidese serviros para encher grandes recintos, oxalá isto vos puidese repercutir económicamente e vivades única e exclusivamente de Moaré, sería unha cousa absolutamente maravillosa, eso está claro. Pero o bonito, e isto é certo que sono moi Mr. Wonderful, e eu últimamente estou moi Mr. Wonderful, moi así, pero o bonito é meter 20 personas nunha sala, que tampouco é tan fácil meter 20 personas, que incluso meter 5 é difícil, meter 20 personas e ver que esas personas están a tope con vos, conectan ca vosa música, disfrutan e, oye, xa empezar, conseguir esas cousas xa é un éxito. Depois que veñan máis cousas, lóxicamente, pero, joder, eso é bonito, que a xente disfrute co que facedes. Sí, obviamente tamén, aínda que sea só os nosos 6 aquí no ensaio, pois tamén para min é moi bonito porque estou compartindo tempo cos meus amigos e estamos facendo algo moi divertido, entonces xa só con eso para min é suficiente. Sen dúbida, sen dúbida. Eso é o máis importante e aparte, se non hai un disfrute, se non hai un pasalo ben, poderá vir o éxito en canto a cartos, en canto a recintos, pero estou segurísimo que se vos o pasades mal e non disfrutades e non tedes esa diversión, chegará un momento no que poderán entrar moitos cartos, pero ides a dicir se acabou isto porque entran cartos, pero está sendo peor para a miña cabeza. O sea, eso é así. Xa. Sí, estou de acordo, concordo co que dis. Xa chigo, ao final o importante tamén non é só facer música, que nós nos sintamos ben uns cos outros, porque pasamos moitas horas xuntos tamén. Entón creo que é unha clave para nós, que non haxa, bueno, que sea todo máis tranqui e máis disfrute posible. Na descripción dos vídeos, tanto en YouTube como en Spotify, como se en algún momento son capaz de subir todas as conversas pendientes a iVoox, e isto tamén a xente está escoitando en iVoox, van a estar as vosas redes, as vosas plataformas para que a xente poida escoitar o que tedes agora, o que vai vir, e a xente vos siga e comparta a vosa palabra, non, os seus amigos e familiares, e se lles mola, pois que compartan. Estaremos pendientes de todo o que vai a vir, de todos os concertos que vaiades a facer, de toda a música nova que vaiades publicando nos próximos meses, pero por ir un pouco encarando ao final desta conversa, dicíades ao principio, non, que sodes un poquinho cada un do voso pai da vosa nai musical, non, tedes as vosas cousiñas, o voso pasado, máis roqueiros, máis popeiros, máis jazz, máis non sei que. Entón agora quero preguntarvos que me digades, me contedes un pouquiño, cada un de vos, cal é esa música que vos apaixona, cal é esa música que vos move por dentro, e cal é esa música que, según cada un de vos,
teño que escoitar eu e ten que escoitar a xente que poida estar disfrutando desta conversa. Que digades, isto é obligatorio que o escoitedes. Odio esta pregunta porque teño moitas cousas moi obscuras. É que- Pero non é por irme sempre ao máis raro, simplemente que as cousas con que conecto, non sei que é. Para mí, o que conecto máis con a música é música que non se toma todo en serio. Sempre. Que pode ser o que é, pero que hai un pouco de humor, un pouco de diversión sempre dentro da música. Incluso los Smiths. Los Smiths, que parecen un grupo moi deprimido, pero cando profundizas na letra, hai chistes ali. É música con un sentido de humor. Entonces, podo dicir isto, que vivía moitos anos en Manchester tamén. Probablemente coñeces The Smiths, pero Sí. para mí é un grupo referente de como facen algo serio, pero tamén algo que non é serio a mesma vez. Que non é fácil ese punto, de facer unha música que parezca unha cousa e haxe un poquinho de diversión ou haxe un poquinho de chiste aí detrás. Non é fácil eso tampouco, o sea... Sí. Sobre todo hoxe en día, non? E tamén é música bailable, aunque non parece, pero en directo bailaban a esa música. Pero é super deprimente, non? A ver, sí, Sí, pero a ver, cando estás deprimida, que te face máis alegre? Pois bailar. Sí, Xa. sen dúbida. Sen en dúbida. todo. Eu non sei, diría o que en verdade o que máis me mola da música é os flows, os grooves, o swing e tal, todo eso. Por eso tamén creo que son baixista. De grupo diría que hai que escoitar a Weather Report, que me parece o mellor grupo da historia. Así, bueno, é o grupo no que tocaba Jaco Pastorius, que tamén é un bo baixista, pero, o sea, Boa, existe. armónicamente, o sea, todos nese grupo como, bueno, músicos espectaculares. Vale. Eu que non sei que dicir, porque eu penso que son do grupo a máis inculta musicalmente, e o que me gusta é como moi random. En plan, gustanme cousas moi distintas, entón non me creo co nivel musical como para recomendarlle a ninguén. Bueno, pásame o mesmo. Toda recomendación é boa e non hai... Home, lóxicamente hai quen coñece máis música ou coñece menos, pero toda recomendación é válida. Coñeces a música que che move, xa está, non pasa nada. O sea, síntete ca potestade de poder recomendar, porque seguro que é unha recomendación moi boa, seguro. É que non sabería dicir algo. É que, mira, a min gústame de cantar Rocío Jurado nun karaoke ata cantar, bueno, gústame moitísimo o punk, a música dos 80, gústame moito, a música da movida, non? En xeral. Pero es que logo tamén gústame moito música dos anos 20, por exemplo, que non sei, como cousas random. E son moi mala para lembrar nomes, entón nunca sei dicirte, e non vou dicir ningún grupo, non digas grupo. Que é o último que estaba escoitando no coche? Se non dis un Ai, nome... non, é que sabes que pasa? Non, pero que agora eu estou escoitando como música de aquí, para poñerme un pouco en contexto de aquí, entón non é... A ver, se non... É que estaba escoitando Nati Peluso, e agora estaba escoitando música de aquí de Galicia, estaba escoitando a Carlangas. Bueno, non é de Galicia, pero é galego, pode ser, estou me inventando, vale? Claro, Sí. pero tampouco é que sexa a música que máis escoito. Eu se non das ti un nome, quédome con Jurado, con Rocío Jurado. Mira, a verdad é que dicir que estou neste grupo gracias a en fin de ano cantar Rocío Jurado, Rafael e cousas dese tipo. Entón, mira. Pois xa está, Rocío Jurado e Rafael. A mí as folclóricas españolas gustanme, dicir. A ver, eu co que me está dicindo agora e co que me di todo o mundo, estou facendo unha lista que cando remata a tempada vai ser como a banda sonora da quinta tempada. Entón, pois xa está, vai estar Rocío Jurado aí metida no medio. Xa está. Pois sí. Bueno, a pregunta era influencias, recomendar un grupo, non? Bueno,
Influencias, eu teño moitas influencias, é dicir, pasei polo metal, pasei polo blues, pasei polo funk, pasei un pouco por todos os estilos, obviamente sigo escoitando prácticamente todos, porque creo que cada un apórtame unha cousa. Agora mesmo o que estou escoitando é algo máis funk, soul, como Wolfpack ou La Imperatrice, Parcels, un grupo que me influenciou moito foi Funquillo, por exemplo, e por aí irían un poquinho así os tiros. Vale, pois eso ao final de tempada con todas as, como digo, con todas as recomendacións ou todos os nomes que me foron dando, me van ir dando, pois farei esa lista que mola porque pois ves uns contrastes entre todos os grupos que pasades por aquí moi guais e unha lista moi ecléctica, moi random, a verdade. E ahora sí, Mira, vouche dicir que agora lembreme, o grupo que máis escoitei en Spotify este ano foi Xego. me gusta. Eso é o que máis escoito. Pode ser. Moi bo nome. Grupos de... sí, como grupos de chicas de punk, eso é o que máis... Moi bo nome. Xego son moi boas, a verdade. Ben, moi ben. Mira, ahora sí, vamos a facer xa o último bloque de preguntas, as que son as preguntas 100% típicas da canle, vale? Hai preguntas que son, claro, normales entre grupos, lóxicamente, pero estas son como as preguntas típicas, as que ten Broncano en la revuelta, non? Que el pregunta por cartos, eu non vou preguntar por cartos, porque claro, preguntarvos cantos cartos tedes no banco, pois diredes, acabamos de gravar, acabamos de facer cousas, pois temos menos 50.000 euros, entón non é plan. Non vos vou a preguntar polas relacións sexuales, non por vos, senón por min, como sempre digo, porque calquera resposta que vos me dedes, a pouco que sexa, vaime a fundir a min na miseria, entón, por respeto a vos, non pregunto por cartos, e por respeto a min, non pregunto por relacións, pero eu teño unhas preguntas típicas, cascales, o que eu fago é un test psicolóxico. É dicir, vamos a saber se sodes psicópatas ou non. Vale? Dios. Que, Sí, somos. que ahora parece unha tontería, pero cando escoitedes as preguntas ides a dicir, vaya gilipollez de preguntas, pero eu poso as poño ao final, porque así xa, cara ao final é como, que gilipollez de preguntas, pero xa se acaba, non pasa nada. Primeira pregunta, son 3 bloques de preguntas. Primeiro bloque de preguntas, hai que cenar, vale? Vamos a poñernos en circunstancias, ben para a hora que estamos, hai que cenar, pero vos na casa, única e exclusivamente tedes cereales con leite. Calquera tipo de cereal, calquera tipo de leite, vale? Non hai problema. Esa é unha opción para cenar, ou a outra opción para cenar é que vaiades a un bar, a un restaurante, onde van facer a vosa comida favorita, pero con 2 condicionantes. O primeiro deles, que é ir e volver baixo unha chuvia torrencial, que é certo que sendo de Galicia e vivindo en Santiago, ou estando en Santiago, pois non pasa nada, é un día máis na vida, pero o outro condicionante é que o local en cuestión, as condicións higiénicas, digamos que entrades no local, hai cucarachas, hai ratas bañándose nas sopas, bueno, é a vosa comida favorita, pero feita con circunstancias un pouco cuestionables. Que preferides? A comida favorita? A outra opción cal era? Cereales con leite. Eu teño clarísimo, porque a verdad amo os cereales con leite, entonces para mí é super sinxelo. Claro, a outra opción é quedarse na casa tomando cereales con leite. Efectivamente. Bueno, eu prefiro isa. Claro, sí. yo creo que está bien. Permitido avena dentro de cereales. Sí, permitido, sí, permitido tanto por gusto como por circunstancias de saúde ou de alergias, calquera vale perfectamente. Os cereales, creo que hai unanimidade. Sí. Sí, aparte, pues, sí. Vale. É sencillo, rápido, E xa que non te custa. Podo cear a vea. colledes esa opción, pero que vai primeiro? Os cereales ou a avea ou a leite? Cal é a primeira? Que votades primeiro? O leite. What? O leite, pero os ingleses van ao revés, botan os cereales e logo o leite. O cal ten máis lógica por unha parte, decir, pero bueno. O sea, En España se echan Sí. la leche primero. O sea, caliente. Bueno, non, non, eu leite que quente non. Eu frío. Eu a leite ten que estar fría. vale, Non. vamos por orden entón, vamos a ver, porque isto pode ser perigoso. O sea, habería
Primeiro leite, quenes votaríades primeiro a leite? Sois psicópatas. No, somos españoles. E, Entón, vale, e habería leite, escoitei por aí quentar a leite. Pode ser? Sí. Sí. sí, culpable, No, son no eu. inverno sí, no verano. Todo ano frío. Vale. Estamos Esa falando de leite blanca, ou se lle pode botar con lacao. leite Non perdido. no, vamos a ¿Cómo? quedarnos con leite blanca. Vamos a quedarnos con sen botarlle nada máis. Fría. Vale. Queda aí a resposta, despois vos dou o resultado, porque seguinte situación. Quedades todos os do grupo, pedías unhas pizzas para cenar, vale? Outra cena por aí, pedías as pizzas, sobran uns anaquiños de pizza, non? Quedan uns anaquiños aí, ides de festa, ides a algún concerto ou tal, volvedes de madrugada ou a primeira hora da mañán, despois quizáis de tomar algunha bebida espirituosa con xeo, deste xeo que provoca mareos, non? Deste xeo que o bebes e dices, ai, volvo mareado pa casa. Sobrou pizza da noite anterior, comedes esa pizza de madrugada. É algo que contemplaríades? Sí. Evidentemente. É fría, así xa, sin nada É máis. fría. Claro, aí va a seguinte pregunta. Fría. Ah, Sí. sí. Ti non, ti que No, é verdade, a pizza é fría. Sí. O sea, o leite é para quentar o corpo, pero... A pizza, é máis, se estás mareado, Os catro, Igual o calentaría, pero Ah. igual no. Depende cantos bebidas con cheo tomar. vale, supoñamos que bebiches poucas bebidas con xeo e quentas esa pizza. Onde a quentarías? Una tostadora. Na tostadora. Guau, que tipo de tostadora? Plancha. A ver, Ya, non eso de meter é que pan. pos unha contra outra, Sí. porque No, senón, non, a cerro, non, sí, a cerro. Sí, fair. pero se derrite o queixo. Pues puedes poner un corcho. A ver, al lado de la pizza. Para que non pecha. Ah, wow. Sí, lo hemos estudiado na miña casa. Hemos estudiado. É que a min, por exemplo, non a quentaría porque no microondas pareceme terrible, que sale logo como goma. Eu xa teño que cantar canto na airfryer. Vale. Xa moito tempo, como fría. Última pregunta, e agora vos dou os resultados porque me acaba de volar la cabeza dunha forma absolutamente increíble. O sea, acaban de bueno, ahora, última pregunta, último bloque. Tortilla de patacas. Con cebola ou sin cebola? Con. Sí, con... se- Este grupo vai ir adiante. Se fose sin cebola, poderíades comela? Ou sería como, non la queremos? Sí. Vale. E esa tortilla con cebola, perdón, como a comeríades? Mazacote, que se pode facer un edificio con ese ladrillo de tortilla, estilo Betanzos ou un punto intermedio? Betanzo. É o intermedio. Betanzo é moi líquida. Sí, coñezo. A miña parella non pode comer o de betanzos. Pero a min gústame, a verdade. Pero xa ibas a decir que non por el. É solidario, moi solidario Sí. coa súa parella. Bueno, Porque o do gluten é tamén por Paula. Sí. Decimos betanzos, entón, porque Sí. eu podo comer betanzos. Sí, gústame. Bueno. É unha novedade para mí. É unha novedade. A ver, eu intermedia podo a comer tamén. Unha sopa de E o mazacote non. Pero o que non me gusta é que a pataca este enteira. Que se vexa Total. aí o trozo de pataca. Se Vale. está así... Pois vamos a comezar polo final. No final sodes todos persoas normales, decentes e ben feitas porque a tortilla con cebola está moi guai, sen cebola non pasa nada, está ben, pero a comedes un estilo Betanzos non teríades problema e quen a comería igual con menos estilo Betanzos sería por cuestións amorosas, co cal se permite porque estaría ben, o sea, non pasaría nada, moi ben esa parte. Vamos á primeira pregunta. Cereales con leite, moi guai, queredes cereales con leite, creo que unha persona normal e decente ten na casa cereales e leite, pa que vas a salir, porque tes a cena aí. Que pasa? Que agora chegamos a que hai tres persoas que non son psicópatas e hai unha persona que sí, porque van os cereales, o sea, vai o leite, perdón, antes, despois os cereales. E iso é así, non o digo eu, o din os estudios científicos que se fan, pero bueno, sería un 15% de psicopatía. Que se dan en poboación española.
Claro, E na poboación inglesa igual é ao revés. Sí, Pode veño ser, dun familia de psicópatas. agora ben, na pregunta da pizza, todos comedes a pizza, moi guai, non a comeríades quente, a comeríades fría, porque a pizza non se quenta, cando se come de madrugada. Que pasa? Que a opción de poñela nunha tostadora cunha pizza e outra e poñerle un corcho para quentala, claro, É magistral. hai un nivel de psicopatía, pero ao mesmo tempo hai un nivel de inteligencia tan grande que non sei como valoralo. Porque como, vale, eres psicópata porque estás quentando a pizza, pero estás facendo cun nivel de inxeniería tan brutal que solo me puedo quitar el sombrero e aplaudir, simplemente. A ver, tendo en conta que come o outro por amor e que os cereais os pon antes porque é magistral. Sí, o Eu sea, creo que Sam, Conxo é a túa canción. sí, absolutamente. O que estou entendendo es que son bastante Hai- psicópatas. Hai unha frase inédita en Conxo que a podes dicir Sam porque era súa. Sí, o E gramabas... ven moi ben para este momento. ¿Quién abrió a porta de manicomio? Esa frase iba a aparecer ao final da canción, pero quitámola. Pois agora queda perfecta. Ahora queda perfecta. Rapaces, mil gracias por ter pasado por aquí, mil gracias por este anaquiño de conversa, bueno, anaquiño, unha horiña de conversa, pero bueno, este anaquiño de coñecervos un poquinho máis, de saber un poquinho máis do grupo, un poquinho máis do que facedes e entrar un poquinho neste mundo de Muaré que estades presentando e que creo, honestamente, que o estades presentando con moi boas credenciales e que, non sei, lóxicamente, onde chegará isto, non sei onde irá, pero creo que hai moi bons mimbres en canto ao proxecto e espero que este tempiño comigo aquí para vos, non sei se foi moi bo, pero polo menos que non fose un suplicio ou non fose como estar nun manicomio. Nada, foi moi ameno. Moitas grazas por esta conversa, a verdade, disfrutámola moito. Esperamos ter outra. Home, eso era o seguinte que iba a dicir, que cando veña nova música, cando veñan novas cousiñas, cando poidades presentar un traballo máis completo, en canto un EP ou un disco ou o que sexa, ou veñan novidades, este é a vosa casa para o que queirades ou para que aquí, bueno, outro día que falemos de técnicas de como quentar comida ou de técnicas de como facer cosas que tamén se pode facer por aí. Monográficos. Simplemente, repetirvos, gracias, recordadlle a xente que van a estar as vosas redes, as vosas plataformas para que a xente vos escoite, como neste tempo xa houve algún concerto aí previo cando isto se publique, o que ten que facer a xente é seguirvos en redes para non perderse nada, para estar atentos tanto a nova música como a novas datas e programadores, xente de salas, festivales, chamade a Muaré, que mola o que fan e fan un sonidito que está guai e que meter cousas como o que fan eles, así que aí está. E en canto, bueno, a quen puido disfrutar esta conversa, quen chegou por parte vosa, quen puido estar vendo esta conversa que non me coñecía, dicirlle que na miña canle hai máis de 200 conversas publicadas, non se teñen que ver todas as conversas, como sempre digo, son moitísimas horas, entón non fai falta, simplemente que miren os títulos de quen pasou por cada conversa, que escoitan a súa música e que descubran, porque hai moita e moi boa música aquí en Galicia, tamén hai xente de fora que pasou por aquí, pero hai moita música, moitos proxectos moi interesantes e hai moita cousa variada. E vou a facer a última pregunta para dar pé a unha reflexión que sempre fago, e é que estamos falando agora de comida, non? Pero nós comemos e bebemos, e o corpo, biológicamente, non? Según a realidade, podemos vivir, non? Temos nutrientes e aguantamos un día e outro, verdad? Eso é así, non? Sí ou non? Sí. Non sei se me enterei. Non me enterei moi ben. Sí, comemos e bebemos e temos nutrientes, verdad? E o cuerpo biológicamente pode subsistir, verdad? Hai que me explique falta a pregunta, vale. Pero se falta música, se temos eso, pero non hai música no noso día, a vida é máis complicada, verdad? Así que É moito máis aburrida. é moito máis aburrida, É deprimente. é moi deprimente. Así que, xente, vémonos
na próxima Vale, conversa. unha cousa, Dime. o 28 de febreiro na Sala Fantástica. 28 de febreiro. Que esa ainda estarán a tempo de velo. Esa sí. Se tedes... joder, que me trababa eu. Mandadme o cartel para que, cando teñades, así Vale. edito a conversa, e debaixo da miña cámara sale o carteliño todo o tempo, e a xente así xa se queda con esa data, e tamén o poñerei na descripción para que a xente o sepa. Que seguro que está moi ben esa data. Así que, ahora sí, Moitas gracias. Sí, moitas gracias polo teu tempo. Sí, gracias para todo. vémonos na próxima conversa, Vémonos. pero sobre todo vémonos onde haxa música en directo, e se esa música en directo é a de Moaré, pois mellor que mellor. 28 de febreiro, xente, disfrutamos de Moaré. Ata a próxima, chao, chao. Gracias. Ventas. Chao.